Sempre te comulgas? Sí, perdón, santiguarse, Dios mío, eu sí que estou nerviosa. Que ben falou o cura este tal, pero que ben predicou moi ben e tal. E que dixo? Eu que sei. E aquí nos pueblos estáse ben, sempre trai regaliños e agasallos, non se traen as mulleres as magdalenas ou roscos. Que a verdade é que sí, que se porta moi ben. Tu veches moza? Sí. Sí, tu veches mozas. Yo sabo que che faríamos con malas que somos. Que va, que va. Señor esté con vosotros. Vou mover os labios para disimular. Son puedes, ¿no? Ten seus riesgos, pero tuve unha que me cortei unha perna e... Cortaches unha perna? Sí, vai dando Vai logo. collendo nota aos homes que si é como hai que tratar as mulleres, Claro que sí. Teño estado en cidades grandes vivindo fora e tal, e coa calidade de vida esta que hai aquí, non... Eso vale moitos cartos. A ver, que tal me vexo eu aquí? Vin enfrente unha funeraria tamén é túa, que pon funeraria Sí, Mosquera. eso levan os meus pais, sí. É seu, claro. E a verdade é que aquí o mellor algún cliente falla, pero na outra temos que ir pasando todos. Hai que botar sal todos os días, incluso nesta carretera que é ancha, moitas veces aparece nunha curva, pois aparece un coche no medio, ven outro, quedase no outro medio. Eu voulle poñer un destes ao meu camión para ir apartando a todos eses que me estorban. Pois hai veces que sí, que viña ben a poderlos apartar, pero... Habrá que coller vacacións tamén, algo. Tamén habrá que coller. E non irás á neve. No, a neve, a verdade que xa estamos... Farta dela. Bueno, o problema é este. Sí. Aí. Cada día ando collendo un camión, volvenme tola. Ala. Canto madrugar para facer este sobre rodas. Así que, acompañade moxe, vámonos. Hola, soy Juan Luis Martínez Diz, soy sacerdote desde hace 4 años y este es el coche que conduzco. Bos días, Juan Luis, como estamos? Muy ben, un pouco nerviosos, pero... Bueno, eso tranquilo que xa verás como eso non é nada, nerviosa estou eu. Bueno, hoxe a mañá levanteime eu con ganas de ser un pouco creyente, dixen, vou a conocer a Juan Luis e a súa vida. Pois vámonos. Bueno, isto é unha maravilla, Hasta me abriron a porta. Sí. He loved women, wine and song, and all the special flashes of doing something wrong. I said, yeah, oh yeah, oh yeah, you'll never make a saint of me. Oh yeah, oh yeah, you'll never make a saint of me. Never make a saint of me. Pois home, sempre tuve un pouco a inquedanza de ser sacerdote. Non o... como se di? Iso de que se escoita a vocación, pero non a seguín a todos 27 anos. Tan tarde? Na miña casa, por exemplo, xa pensaban que non iba pois a dar ese paso, porque, bueno, xa tiña, unha vida estudar na universidade, estaba acabando a carreira. E esa decisión é sin? Bueno, pois foi un pouco, penso que de que vas cumplindo obxectivos na vida e daste conta de que non tes todo o que tú queres. Sí, non estás completo. No. Pois digo, bueno, pois vamos a facerche caso, señor, a ver. Ti mandas, non? Dixeches, vou probar a ver. Vou probar a facerte caso. Hola, son Óscar López, traballo en Cristalería Mosteiro e este é o camión no que imos ir hoxe. Que tal, Óscar? Como andamos, home? Aquí estamos. Que, acompaño-te hoxe no teu traballo? Pois ven comigo. Vamos, pero habrá que ir a modiño, porque hoxe a carga é moi peligrosa. Iremos despacio. Eu tamén, que son delicada, Tampouco se pode correr moito. Pois veña, vámonos. Venga.
Bueno, entón, contame un pouquiño onde imos ahora mismo. Pois ahora íbamos indo on the roll, un amigo meu que me fai traballos. Vamos recoller ali uns traballiños que lle teño encargados e nada, e deixarlle un par de material tamén. Cargar o traballo del feito e cargalo xa feito, preparado. Exactamente. Ben, entonces ahora salimos, vin que xa salíramos, que xa che estou facendo aquí publicidade, non ves? Sí, xa vin. Estelería Mosteiro. Vamos a poñer aquí a cámara. Que é túa. Xa levo aquí moitos anos, xa, como quen dices, de que eres un pequeno que nacín neso, oye, unha empresa que, oye, isto veo de meu pai e quedou para min e nada. E agora, pois, isto ahora, agora toca nos anos luchar. Porque eres fillo único. Non teño unha irmá. E tamén traballa contigo nesto? Non, ela traballa en banca. Ah. Ela escolleu mellor que a nós. Exactamente. Verdad? Hola, son Santiago Fernández Pérez, son o xefe de explotación da estación de Manzaneda. O que temos aquí detrás é un camión que utilizamos para quitar a neve dos aparcamentos e máis a carretera de acceso á estación. Bos días, Santiago, como andamos? Pois andamos ben. Pois mira, eu xa che veño preparada para axudarche no día doxe, Sí. Tú non biches? Ai, Veño sí. preparadísima, mira, pesto e mira pa aquí, que preparada veño, O que pasa é que con ese kilo de sal pouco podemos facer, non? Algo habemos facer, malo será. Bueno. Onde me vas levar? Pois nada, por onde queiras, por aí abaixo, vamos a quitar un pouco de neve, a ver si... Pois arrancamos, cando queiras. Pois venga. Pois veña, vámonos. Bueno. Aquí levo 38 anos, desde o ano 73 concretamente. Entonces aquí casi eres o xefe. Sí, a ver, o xefe é o traballo, pero bueno, vamos traballando aquí, hai que traballar en algún sitio, e é mellor o conocido que non o bon conocido co malo por conocer a veces, non? Home, tanto. Pero serás de cerca, non? Son de aquí a 10 kilómetros en Cova, aquí a Cova Rociente e abaixo, e aí estamos, desde aí todos estes anos, non? Sempre te dedicaches a isto, non? Sempre me dediquei ao tema da neve, desde neno, porque eu empecé prácticamente con 17 anos aquí. Entonces empecé por pouco, empecé collendo máquinas, e ao final, pois mira. Ves se de aquí a Tui me convences para volverme religiosa. Porque Bueno. esta xente nova da hora non somos nada religiosos, Hai de todo, hai de todo. Porque claro, ti estás aquí, e aquí seguramente na misa vai haber xente nova. Por os pueblos a xente nova suele ir máis a misa, pero que nas cidades vamos moi pouquiño, Sí, bueno, hai unhas xeneracións que hubo como unha ruptura, pero non só a nivel religioso, sino tamén a nivel cultural, non? Hai como un salto. Como 70 algo, non? Incluso un pouco antes, 60 algo, coincidiu tamén co concilio Vaticano, hubo un concilio, unha xuntanza de obispos de todo o mundo no Vaticano. Vai mamodo, que... Sí, no, hai que respetar as señais. Que si te multan, despois a ver que faemos, Bueno, xa estou aquí, a ver, que hai que levar para lá? Nos vamos levar estos vidrios. Colle tú ese paquete pequeno. Dios, pero isto pesa... Isto tú estás seguro que tú levarmo tapado, Dios sabe que me metiches, unha placa de ferro. Eso se sabe. E isto non é nada, Trato con cariño, Vaimo dándolo. Vai collendo nota aos homes, que si é como hai que tratar as mulleres, Claro que sí. Que vayan a aprender aquí onda Óscar. Ahora cargamos aí, esos cristales están todos son brutos, non? Estos foron fabricados xa noutra empresa e a mí xa me veñen, oye, un cargo xa estas medidas e xa nos preparan. E logo teño outro tipo de cristal que os preparo eu a medida. E vos chegades son a... Vos tú que sueles facer obras, e si destos edificios grandes, contame un pouco que sueles facer. Un pouco de todo, obra grande, pois faise, ahora mismo xa non hai, porque oye, a construcción baixou e non é... Xendía traballas máis por cara ao público, cara a xente, digamos... Vámonos ter que dedicar ao alunizaje deses, para darche traballo a ti, Exactamente. A tirar pedradas, a que teñamos manía, e xa está feita. Eso era o golpe, pero bueno, non é a maneira de facer. A carretera desde o que é o cruce de Cova para arriba, os tempos son, a ver, o tempo é moi cambiante.
a mellor abaixo non hai neve, e moita xente dice, bueno, aquí non hai neve, pero arriba hai na, e a carretera está totalmente congelada, non? Entonces hai que botar sal todos os días, incluso nesta carretera que é ancha, moitas veces aparece nunha curva, pois aparece un coche no medio, ven outro, quedase no outro medio, e non hai nada no coche, poñenlle 4 pedras detrás para que o coche non se vaya, e van en busca de cadenas, pero a carretera está totalmente e deixan o coche así no medio a medio? Sí, deixan, incluso lle poñen 4 pedras para que non se lle vaya, e acabou. Por si acaso. Entonces, claro. E tú como non colles esta cadena que vexo aquí? Esta, sí. E lle após, e lle levas alá ao fondo a Tribes. No, si por levar tamén se lle podía dar a cuña esta, la vasilla así a esta tamén. É verdad que xa se me olvidaba que levábamos isto. Cedo que xa nin... Bueno, tú cedo levantarse cedo a que lle chamas, a ver? Pero eu cedo, claro, eu cedo se levantei máis 8. Claro. O que hai que oír, A que sí? Ten... Madruga menos cos funcionarios e venme dicindo que se levantou cedo. Eu teño traballo ao lado da casa e non me teño que desplazar para nada. Tú faz como a mí, non? Entonces, eu tamén teño... Eu baixo e xa estou no traballo. Entende? Eu tamén vivo no primeiro encima da carnicería. Tamén, salgo do portal e xa me meto. Dice má xente, fai frío? Dixen, pois non sei, porque o tempo non me dá a cheiralo. E ti pasa cho mesmo, entonces, polo que vexo. Claro. Entonces, tú dedicaste o que, tras o que, explícame un pouco, porque eu desto de cristalería nunca fun ni nunca estuve, entonces non entendo. A min tócame facer un pouco de todo, desde repartir, ir medir, colocar, estar cos clientes, asesoralos, a ver o que queren e que non. O traballo meu que é de ser o encargado, o jefe. Claro, e antes, se empezaches tan tarde, terías unha vida normal e corrente, non? A fe sempre a tuven, non? A fe sempre a tuven. Pero a vivencia, bueno, pois era un pouco como os xóvenes do meu tempo. Sí. Xa sei que non está... se queres contestasmo ou non. Tu eches moza? Sí. Sí, tú eches mozas. E dixeches, o meu non son as mulleres. Dios sabe que che faríamos con malas que somos. Que va, que va. No, aí tamén hai unha cousa que... como decilo, é difícil explicar, pero eu estaba contento ca miña vida, ¿no? Ben, unha vida ben, pero como que, o sea, a sensación de que podía facer máis por os demais, ¿no? Era como decir, eu estou ben, pero o mundo ao meu redor non está ben. E eu que estou ca miña vida era unha vida un pouco, decilo así, egoísta, pero que faltaba algo, ¿no? Entón non foi tanto como, pois iso, decir, bueno, as mulleres, tal. No, de feito teño, pois, grandes amigas, non? Sí, que che faltaba algo, sí, eso está claro, non? Bueno, quédanos moito para ir probar esas cuñas. Aí mismo ao lado, agora vamos meternos aí ao lado. Xa estou deseando probar, a ver como fai eso. Eu voulle poñer unhas destes ao meu camión para ir apartando a todos eses que me estorban. Pois hai veces que sí, que viña ben a poderlos apartar, pero hai que conformarse. Eu a idea xa a levo, Pero entran moi deprisa. E isto non se move. É que isto hai que andar moito máis de prisa. E agora, por daremos para atrás, entonces é como empezamos a limpiar novamente. Bueno, pois tú sigue que eu vou te axudar, cada un no seu. Moi ben. Vamos botar o sal, que compre. O que me fijei é que vin enfrente unha funeraria, tamén é túa, que pon funeraria Mosteiro. Sí, esos levan os meus pais, sí. Mas eu, claro. Eu flipei, no pueblo de San Julián, co pequeno que é, ese é un pueblo de Malfario, Tú sabes chamado de funerarias, e que debe caer a xente como a chinos, A xente cae, pero iso é lei de vida. Pero que hai moitísimas funerarias o que é un pueblo de San Julián? Na Pola hai dúas. Hai dúas? Sí.
Eu fomos a comer ali onde como se chama? Mesonales, que por certo teño por saludar, que é unha xente super agradable. Sí. Vin outro tanatorio ali e eu dixen, aquí debe haber 20 veciños. E teñen isto todo preparado. 20 non, pero bueno. O que pasa é que collerán moitos pueblos do lado, verdad? Abarcas unha zona tal e, mira, son funerarias que levan... Son dous negocios que levan moito tempo, oye, pois gracias a Dios, pois mira, dá para dúas familias, eso. Ainda siguen os teus pais levando, non? Sí. A ti gustouche, non che deron a escoller cando foi daquelas, non che dixeron, preferiches a cristalería? Fago un pouco de todo, cando de tal, oye, pues... Se necesitas ir facer un entierro tamén te temos... Exactamente, listo, ca corbata posta. Pois quen te conoce? Igual non te conoce. Coñezo. Eu penso que sí. E a verdade é que aquí ao mellor algún cliente falla, pero na outra temos que ir pasando todos. O que máis e o que menos, vamos pasar por as túas maus. Eso, aí non nos queda outro. Tú, claro, utilizas un coche para moverte, todo eso tes que pagar ti. O paga a empresa? No, aquí a empresa non... Non hai. Eles se dan máis ou menos, pois iso, que che chegue sobre os 1.000 euros e ti con iso tens que todo. Bueno, tens que vivir medianamente ben, porque imagino que casa dambos, non? Cando un cura vai para unha zona, normalmente casa soen vos dar, non? Sí. Pero bueno, logo, claro, os outros gastos que tes, pois, sobre todo o gasto así máis é o coche. O coche é o que máis... Cantas parroquias tes tú aquí? Estou 3 de párroco e 2 de administrador. Nesas que me dices administrador, que é o que faz? Pois vamos a ver como decirlo. A vida dun cura é moi complicada. Sí. No, vamos a ver, administrador pois estás a cargo das parroquias, pero non eres párroco. Non das misa, solo das misa en 3 sitios. Sí, os domingos sí, os domingos solo dou en 3 sitios, nas que son párroco. Que bueno, de vez en cando vou polas semanas, cando me enterro ou así, alguna celebración pola semana. Que traballas? Solo 4 meses o ano? No, nos traballamos todo ano. Ahora, cando acaba a temporada do inverno, por dedicámonos a temporada de verao, de primavera. Habrá que coller vacacións tamén, algo? Tamén habrá que coller. E non irás á neve? No, a neve non. Porque igual se che me dá para ir para os Alpes esquiar. No, normalmente levamos uns anos indo por aí para baixo un pouco, a conocer por aí algún sitio, en Andalucía por aí, pero a neve, a verdade que xa estamos... Farta dela. Farta, ao acabado de inverno, pois sí, que estás cansado de neve, non? Pero o noso oficio, claro. Claro, entonces no Brao e aquí tamén podemos encontrar de todo, non? Hai cabalos, hai cars, hai bicicletas, hai rocódromo, hai tiro con arco, hai senderismo. Isto sí que é saber sacarlle produto ás cousas, hai moitas cousas, o sea, para poder divertirse todo o santo día. Imagino que a mí parece unha vida durísima, vosa, Como podes soportar ser cura e non ter tentacións, non... Tentacións hainas, é unha boa señal. Eu a verdade que cando teño tentacións digo, bueno, se ve que o demo aínda non me ten do seu lado, entón téntame, iso é boa señal. E a xente confésase moito. Bueno, aí a verdade que... E a xente maior, a xente da Hacienda pode que vaya algunha, pero os novos non vamos sin ningún, Porque estamos todo o día pecando. Tú imagínate, se vou eu, necesitas 3 ou 4 horas. No, si os pecados iso é rápido, confesalos, iso... Sí, mima. Iso non é problema. E que tal é a vida aquí en Puebla de San Julián? Porque vexo que é un pueblo moi pequeniño, non? Aquí na Puebla, pues mira, un pueblo tranquilo, pequeno, encántame. A mí a tranquilidade isto non o cambio por nada, non hai cidade, nin... Non tirías entonces para a cidade? No, a calidade de vida que teño aquí non a cambio por nada. Teño estado en cidades grandes, vivindo fora e tal, e outro rol, outra maneira de vivir, que seguramente que me adaptaría, pero a calidade de vida esta que hai aquí, non, eso vale moitos cartos. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that matters is gold. Only shooting stars break the mold. Vamos a ver, bueno, vale, exactamente. Sempre te comulgas?
No, máis que santiguarse, sí. Perdón, santiguarse, Dios mío. Sí. Eu sí que estou nerviosa. Sí, é unha costumbre que tengo. Durante toda a semana non facedes nada. Vivides como a ricos. Bueno, iso non é certo. O que pasa é que temos unha agenda máis flexible. Home, pois tens que preparar as homilías, por exemplo. Pero eso xa o tes que saber de memoria. Non Non son sempre igual. Non son sempre igual. O que digo o cura está bendito, como si nos dices 50.000 veces o mismo, dándose como igual. Que ben falou o cura tal, pero que ben predicou, moi ben e tal. E que dixo? Eu que sei, non sei o que dixo, pero falou de maravilla. Pois así pasanos moitas veces, dicimos, mira que facilidade de palabra ten. E de que iba? Ni idea. Nada. E esta cadena que enseñamos antes que traes aquí, para que utilizas? Iso é para remolcar. É o que che iba a preguntar, eu imagínome que terás remolcado tú máis xente cor das grúas dos seguros. Cuántas veces lle quito os coches a xente para que se vaya? Non por quitarlle os cuartos á grúa, senón... E habrá quen yo estás quitando e che estás dicindo cuidado, non lle... Sí, cuidado aí, ainda encima de facerlle o favor. Temos, hai moitos problemas co tema de remolcar. Nós tuvemos algunha vez, concretamente tamén unha vez un autobús, remolcámolo porque estaba medio atravesado, non podía salir, e remolcámolo cun camión. E xustamente quitaron un frente que leva, enganchou a cadea o condutor e todo eso. Pero ao tiro despois rompeu un trozo dunha peza. E a sorpresa nosa é que ao cabo de 15 días ou así aparecenos unha denuncia no xulgado. Inda encima. Que tuvemos que pagar parte dese frente do alerón que lle rompeu que era de poliéster. Outra vez tamén vindo do invernadeiro, pois tamén chaman a Guardia Civil, que estaban atrancados nun sitio que era noite, trouxémolos, demoslle de comer, demoslle de todo, esquentástelos a todo, e por outro día salimos na primeira página dos periódicos, salimos salvados por la pasta. Desde aquela quedounos bastante o tema como que para ir a buscar a unha xente e cobrarlle... E encima che poñen que... Eso, que salvados por la pasta. Estás casado? Non estás casado. No. É moza? Teño rapaza e tal, pero casarme... E gustalle, non lle importa vivir... Ela quere traballar fora, aquí isto non... Os cristales, como dices tú, pesan. É nada, prefire... É que eu quedei-me impresionada co que pesa un cristal. E esos eran pequeniños. E chegas a noite e hai días que xa vas baldado para a cama e hai días que, bueno, pues, che queda tempo pues, como para ir dar unha volta, tomar unha cerveza cos amigos ou ir ca rapaza a dar unha volta. Se lle cuadra, porque por o que vexo, por o que me estás dicindo, mi madre, tens que levar unha vida estresante. Bueno, xa estou afeito ela, pero bueno, os fines de semana, pues, descansas os fines de semana, non? Non descanso, eu non valgo para descansar, a min gustame facer cousas, sempre... A xente da hora, por o que máis lle dá, é por o ordenador. O ordenador está ben un rato, pero todo o día... Eso mellor é salir fora que non na casa. O que máis e o que menos vivimos en pecado. Vivimos sin casar casi todo o mundo. As miñas amigas todas teñen fillos, ningunha lle ten o bautizo feito. Non o entendo. Por que non vamos como era antes? Por que? Que pasou? A verdade que así unha causa de decir por que este cambio tan... Eu sou sincera, eu non vou nunca a misa, ni nada. Non, porque, non sei, para escoitar algo... É que non... É que te vas a enfadar comigo. No. Non sei, é que me parece estar esa hora ali para estar escoitando cousas que eu non lle encontro sentido, entendes? Porque non sei por qué. Perdona que te interrumpa, sí. Pero dame a impresión de que a veces pois o que falabas de cura e tal, a imaxe que a xente ten formada do cura que non é precisamente a real, non? Fanse unha imaxe, pero non... Por exemplo, hai xente que fala dos curas, pero nunca falou con un cura cara a cara, sí. O sea, sí, como estamos falando nos agora. Bueno, e agora deixando un pouco a neve, tú cando deixas de traballar, que faz? Pois nada, marcharte para casa, chegar, ali está a muller, e tamén temos un fillo que ven os viernes, que está na Coruña, poñernos a cenar, preparar a cena, estar tranquilos, porque o outro día... Hai que volver. Hai que volver, e estás pensando que dices, joder, teño que levantar ás 5 da mañá. A ver, ten moitos problemas, tes pensar nas pistas, pensar nos remontes. Bueno, e non tes ningún hobby para pasar cando non tes que traballar? Igual ves esquiar. No, esquiar, sí, eu esquío algo, pero tampouco moito.
pero o hobby máis ben é si gusta a mecánica. Eu, aparte de o que fago, tamén fago moito de temas de mecánica. Entón, isto é unha suerte, ti se te estropea calquer cousa, xa se arreglas tú. E facemos moito mantenimiento, como remontes, tamén levamos o mantenimiento deles. É dicir que Santiago non pode faltar. El sí que non pode faltar aquí. Imprescindibles non somos naide, necesarios sí, pero imprescindibles non. Pois vexo que aquí debe facer moito frío, porque aquí bebedes deste. Dese, sí, polas mañás. Verdad, si, en ayunas. Exactamente. Así despois, claro, corredes todo o día. Así me estás en manga corta, que debe facer 4 grados, estarme en manga corta sudando. Tomamos un chupito desos e... Eu peiginome que será para limpialos, non? Eso, para E tú como cristalero, por Dios, danos un consello a todas as mulleres. Con que temos que limpiar os cristales para que se vexa ben? A min quedanme con rayas, se paso as cousas. Dicen o papel de periódico, eu creo que o papel de periódico mancha. Auga e xabón. Creo que non fai falta nada raro. O ideal sería agua e xabón, que canto menos produtos leven, millor. Porque eu creo que os produtos a larga acaban engrasando o cristal. Sí, ou estropeándose. Moitas veces pues, tampouco é frotar, porque teño visto clientes que os limpan con estropajos, porque teño visto algúns que sí. Te dicemos todo serio, é todo enfadado, Exactamente, sí. É que che doi, porque tú vas... E despois dicen que están rayados. Pois entonces, se non che importa, deixarme conducir a tua... A ver se chego con todo inteiro. Eu penso que sí. Tú crees? Bueno, a ver, eu non dou un duro por min, Isto é moi delicado e eu sou moi agresiva. Ti xa eres unha profesional, sí, eu penso que... Sí, pero sou moi agresiva conducindo. Bueno. E aquí nos pueblos estáse ben, porque a xente dos pueblos sempre trae regaliños e agasallos, non se traen as mulleres as magdalenas ou roscós. Que a verdade é que sí, que se porta moi ben. Bueno, tes viaxado moito? Pois a verdade non me queixo, pois iso enriquece tamén, porque senón acaba pensando que o mundo acaba aí bueno, aí. E non digo de Arbo a Vigo, No. Pois xa estuve 2 veces en Australia. Sí? Sí. Pero, que fuche facer nada? Si non é moito preguntar, me queres contestar. Vamos a ver, a primeira vez foi no 2008, porque foron as xornadas mundial da xuventude. E nos decía, bueno, pero todos estes 30 sodes españoles, sí. E vindes de España aquí, pero a que vides e tal? Non, viñemos a ver o Papa e tal, estar co Papa. Pero se o tedes ali cerca, como... Home, facer tantos kilómetros, estando aí a tiro de pedra, como dicimos aquí, porque imagino que a Roma terá sido, non? Sí, a Roma foi no 2000, que tamén foi unha xornada mundial da xuventude, foi a verdade impresionante ali nunha esplanada, Tor Vergata, que estaban cerca de 2 millóns de xóvenes. Que un pouco foi cando decidín, pois iso, dar o paso ao sacerdocio, máis que o sacerdocio foi, pois de decir, señor, o que ti queiras. Bueno, eu quería probar esta máquina, pues pero que casi che me dá medo meterme pola neve. No, isto non hai ningún problema. Non hai ningún problema? Ningún. E iso que tirei a sal, e din que trae mala suerte, a ver, espero que non. Bueno, freno de mao é este. Sí. Aí. Cada día ando collendo un camión, volvenme tola. Ala. E non marcharemos por aí, Santiago, No, estás pode seguro? dar sin problema. Isto resbala, Ala, xa está. Xa está. Imagínome que teredes que ser divertidos e pasalo ben, pero... Sí, o cachondeo sempre hai anécdotas, o que lle pasa a un, estás te rindo todos os días, e eso. Pero despois así, no traballo, pois, oye, pois sempre máis que anécdotas o que hai, son a veces aventuras de... Home, pois podeme contar eu que sei, que ao mellor un día chegaches colocar uns cristales son a casa e abriuche a porta a muller pois en bata de casa, ou que sei, eu que sei. Eu unha vez si entrei nun baño, estaba ali a paisana ali no baño e tal, pero bueno, nós, digo, nós cando vamos por aí onde os manos rimos é na comida, xa che digo, a ver, eu por dicir, eu xa sei que non vai parecer mal nin nada, pero teño un empleado que para as comidas é, oye, moi sibarita, moi... Bueno, non che vou contar o que fixen eu hoxe, porque eu chego aos restaurantes e eu pido se me podo sentar hacia as mesas do fondo, sí. Porque según vou pasando vou mirando que hai os platos e miro que me gusta. Eso facemos todos. Facémolo todos? Todos. Dices, oye, pois o arroz ten boa pinta ou non, ou pillo... Isto é como a min. Outra cosa.
Pero tiña un empleado que eso, Dios mío, eso... É criminal. Hai que darlle comer aparte. Bueno, Juan Luis, tú fiaste das mulleres? Bueno, Solo bueno. Sí. Podíasme deixar que che conduzco un ratiño si queres, e levo teu. Parece che ben? Moi ben. Sí, bueno, sí. Pues cambiamos de sitio. Vamos a cambiar. O meu non é a televisión, nin son presentadora. No? No, eu son camionera. Ah, mira que ben. Entonces, o ano pasado, fixeron o mismo que che están facendo a ti, e min, no primeiro capítulo. Sí. Dedícome eso a andar co camión e teño unha carnicería ali en Orense. Sí. Todo distinto desto, claro. Sabes, o meu non é isto, Pois o faz ben, moi ben, sí, señor. Bueno, hai que facer un pouco de todo, non che parece? Co camión iso sí que... Mira, por aquí, perdona. Non pasa nada. Que este pueblo é pequeno, malo será. Mira, o negocio de Raúl é ali, aquí á dereita, e adiante, diante dese coche está aquí. Pois paramos aquí e vamos visitar a Raúl. Vamos conocer a Raúl. Vamos descargar os cristales tamén. Por entonces, se non tes ninguna anécdota así que algún empleado che rompera o que sei, algún cristal, porque andar nesto algo pasaría. Pois precisamente un día que cargamos, onde cargamos hoxe a mañá, pois foi salir, aos 100 metros, nun cruce, saltouse un coche e un estoa e entrou pola porta. Sí. Non pasou nada, Pero... rompeu a mercancía toda, a maior parte. Non quedou ni un enteiro. Prácticamente. Pois isto que hai que facer cada día. A ver, empezamos por o medio e despois Cuántas pasadas, mi madre. E hai veces que está nevando, acabas de facer, ves a 6 da mañá e ao mellor ás 9 sigue nevando, tes que acabas de facer un aparcamiento, tens que volver outra vez. E así cada día, e hai veces que 3 ou 4 veces ao día. E o problema pois é cando hai coches que empeza a nevar, que a ver, empeza a botar neve, pero a neve hai que botarla por lados, eso non queda máis remedio. E ao final quedanse así como... Pero bueno, é normal, que se aparcan aí xa saben ao que se expoñen, que claro, se neva... A ver, se neva que vamos facer? Pois vamos para arriba, tú me dirás. Sí, todo tira para arriba, ese problema. Que terei que ir probar un trineo, a ver. Sí, eso non hai ningún problema. E se queréis esquís, tamén. Pero esquiar non sei, vou ter que vir a clases. Hai monitores para aprender aquí. Sí, hai escuela de esquí, hai monitores e hai de todo. Bueno, vamos onde a Raúl, pero habrá que se abrigar, que aquí faiche moito frío. Aquí vai fresco, Tú tes fresco ou non tes? Vas así? Eu baixo así. Joder, aquí si que hai homes. Nas terras de Lugo, Hola, Raúl. Hola, boas tardes, Raúl. Entonces, explícame un pouquiño que facemos aquí, que hai aquí. Que vexo moito remexido. Pues, sí, hay mucha máquina, mucho hierro. Bueno, pues aquí es un taller de manufactura de vidrio plano. Nosotros lo que hacemos es... Claro, pero a mí se me dices, é como se me falaras en chino, Ahora te bueno, explico. portugués non contendo, pero... O que facemos é transformar o vidrio en plancha en pezas, pues como vedes aquí. Isto é o que me fai falta a mí, que a mí gustame mirarme de arriba a baixo, isto é o tal. Aquí estaría de maravilla, Hoxe das miñas máis entrevistas máis difíciles porque son hereje del todo. Pois estou revestíndome para ter a misa ahora. Pero este ano vas á moda, digo. Ah, bueno, pois. Porque se leva moitísimo color malva, sí. Bueno, xe vou ver se me deixan ser monaguillo. Vamos probar, a ver. El Señor esté con vosotros. Hermanos, celebramos Santa Misa, el Día del Señor. Vou mover os labios para disimular. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros. Moi ben, pois entonces ahora me imagino que tenemos que descargar a furgoneta, porque vimos aí con un montón de cousas. Sí, A verdade é que lle botei a mão uns cristales que me deu el Oscar, pero Sí, tú sabes pues o que ahora... pesa eso. Claro que pesa. Bueno, vale por aí. Bueno, tenemos que desfacer estes nudos todos. Habrá que quitar isto. Bueno, aquí hai moito que facer. Eu vou ir dar unha volta por aí. Vou por aí dar unha volta, a ver. Voume mirar. Aquí síntome na miña casa, na miña salsa. A ver. Que tal me vexo eu aquí? Bueno, de maravilla. Bueno, pois entonces, a ver, Santiago, explícame un pouco
Se non caigo, vou ter mamao. Sí. Aquí temos o mapa das pistas, se queres ver. Pois eu voulle pedir a Santiago a ver se non me fai gastar moitos cartiños. Esquís non quero porque son un desastre, son toupona del todo. Pero se me dá un trineo, baixo por aí a 150. Nos falta unhas botas de snow do número. Hoxe non traigo medias para que me salga o dedo, Así que hoxe non te des sorpresa. Desde logo, accidentes en trineos hai moi poucos. En plásticos, prácticamente todos os días. Todos os días? Sí. Pois xa sabe a xente que por 15 euros non vale a pena. Este tiempo, esos 40 días que nos preparan para la Pascua. La Pascua, la muerte, programa sobre ruedas, ¿no? Que están ahí pues haciendo su trabajo. Y bueno, a ver si San Cristóbal también, a todos los que andamos sobre las ruedas, nos protege nuestro patrono San Cristóbal. Podéis ir en paz. Bueno, Juan Luis, xa me queda solo despedirme de ti porque esta creo que é a última misa doxe, non? Sí, Darchas gracias. Acabamos o traballo. Darchas gracias por todo, por deixarnos acercarnos a ti e saber como é a vosa vida. Bueno, gracias a vos tamén por vir hasta aquí e facer un programa distinto, hoxe tocou. Vale, pois nada, non te entreteño máis e veña, coídate moito, moita sorte. Chao. Hasta logo. Hasta logo. Iré buscando un número dun dentista. Ai, moi bien. É moi difícil eso de esquiar. No, non é difícil. Tú empezarías de noviño, claro. No, eu empecé de novo, pero esquiei pouco, porque, a ver, non hai moito tempo para poder esquiar. Claro. Ai, cuánta altura levamos. Aquí isto non vale pa... No, non temos moita altura. Haberá 10 metros ou así. Voume cerrar aquí dentro. E marcho, que aguanto os cristales. Bueno, rapaces. Eu marcho. Se non te importa. Destino de semana temos unha afición clara que é a dos coches de carreiras. Sí, enséñame, que a min isto interésame. Como temos sitio, pues, teño aquí un laboratorio, este é un clásico, eu corro en rallies tamén. Tamén corres en rallies? Sí, no campeonato gallego. Pero son oficios caras, verdad? Con un coche grande deste tipo, bastante caro. E ti o único que che sale barato do coche de mal a malo son os cristales. Si fai falta que ni siquiera che valerán os que tes aquí. Hasta non que os teño que comprar, claro. Bueno, pois mira, sabes, vamos te deixar, porque ainda temos que ir para lá e descargar todo isto. Sí. E xa chegamos tarde, entonces, oye, despídome de ti e desexarche moita suerte e a ver se algún día te vexo por aí correndo en algún rally. Pois veña, Raúl, deixámoste. Hasta logo. Hasta logo. Chao. Ai, quieto, que teño que conducir eu. Pasa para. Que xa che dixen que te levaba eu de volta. Estamos aquí parados, ca cariña que teño, non sei que vou facer da miña vida. Bueno, mentre estamos parados, polo menos non corro aire. No, aquí xa se ven. Vamos levar unhas velas nas narices que eu de aquí vou para a catedral vendelas, rapazas. Se digo de verdad, que frío. Ahora, vechámonos, vamos hacia adiante. Eso es. Pois xa non sei se contratarte, porque vexo que manejas o vehículo de maravilla. Si, ya so que ali para salir peguei un chouto que nin dela, porque entre que non lle colles o... Si, ten o embrague ainda, eu a veces como ando en varios vehículos, cóstame, a verdad que a veces... Bueno, non será supersticioso, porque me imagino que espellos vos romperedes eso de que dan 7 anos de mala suerte. Eu teño xa para 7 vidas de mala suerte. Sí. Bueno, pois ahora tócame a mí. Sempre me gustou facer deporte, pois, ahora nesta época pois, vou cos amigos a esquiar ou tes as pistas a unha hora, unha rapaza tamén é de por alá, pois mira, quedame moi cerquiña. Onde vas a esquiar? Pois ahora últimamente vou a San Isidro, a Letariegos. Ah, claro, desde aquí queda vos preto. Sí, pero a rapaza de Ponferrada quedame a 20 minutos. Claro. E os fines de semana marcho para lá, temos ali casa e mira, pois mira, ou facer calquera outra cousa. En tempo xoguei o fútbol e fixen deportes, pero ahora mismo pois tuve un accidente e estou un pouco, non estou para moitas historias. Pero accidente de... No, foi... No traballo ou... Non, un accidente, tuve unha caída e... É que xa che ten que gustar, porque despois de traballar duro, e o traballo duro que ti tes, e ainda encima, despois poñerte a xogar ao fútbol ou ir
o piragüismo ou cualquier cousa desas mima. Ten que haber algo que che guste, se non hai xente que lle gusta outras cousas. Eu, como sempre ando no traballo, pois busco outra maneira de sacar a adrenalina ou de sacar este estrés diario. Hai que queimala de alguna maneira. De alguna maneira. Pois a xente xa sabe, se quere pasar un día diferente non ten máis que facer que vir a Cabeza de Manzaneda. Claro, por supuesto. Que aquí está Santiago para equipalos de abaixo arriba e pasar o día, non che parece? Sí, despois temos un almorzo. E se queren quedar a dormir tamén, Tamén, hai alojamento, Hai alojamento sin problema. Pois cando queiran volvemos para baixo, non vai a ser que nos reclamen. Bueno, Santiago, solo me queda despedirme de ti e darche as gracias por todo. Pois moi bien. Hoxe conducín un quitaneves, tireime en trineo, fun no Telesillas, hoxe foi un día completísimo e necesito descansar algo. Así que nada, dicirche hasta logo, espero verte porque vou volver a aprender a facer moitas cousas, Preguntarei por ti. Pois nada, poder volver cando queiráis, encantados de habervos atendido. Moitas gracias. Cuídate moito, chao. Adiós. Isto da cristalería vexo que é unha cousa así moi delicada, estarme dicindo que andades a cortar cristales e todo eso. Ten os riesgos, eu xa fai 12 anos tuve un accidente cos cristales. Gordo, sí. Vexo che unha cicatriz nese brazo, tamén é unha de guerra, unha como se dice? Esa é unha ferida de guerra, exactamente. Ferida de guerra. Pero tuve unha que me cortei unha perna e... Cortaches unha perna? Sí. Pero tes as túas pernas? Teño ainda de madeira, non a tuve que pedir. Que che diga así, pero como me dices, cortei unha perna e mi xa me sorprendes. Sí, cortaron o tendón de Aquiles, varios tendóns. Pero tú como fixeches? Pois levamos unha plancha grande nas maus e debía ter unha seda ou algo, rompeume e queume encima. E cortan xa así... Non, esos non avisan. Eso é criminal. Eso ni me enterei. Tiña guantes, tiña tal, sí, pero no gemelo non tiñas nada. Por moito que lever bota de seguridade ou guantes... Xa, pero eso foi unha imprudencia miña. Eres novo, e todo falo todos os días, e estas cousas, e daba casualidade que aquel día marchaba para a playa. E claro, xa iba co bañador posto. E ve un cliente, a ver se lle cortaba aí un cristal, e, pois mira, tuve esa desgracia. Bueno, voume despedir de Óscar, que o día foi durísimo. Óscar! Bueno, Sonia. Desexarche moita suerte e o que si che pido por Dios é que se algún día coincidimos por aí que non che falte nada, ni un dedo, ni unha perna, Eso esperamos. Cuídate moito. Hasta logo. Guiño. Viste moito. Estás nervioso? Home, un pouco, sí. Sí. Esto de medir 1,30 m, xa chega. Ai, a cámara. Hostia, para. Cuidado, Pablo! Mira como quedou. Bueno, isto habrá que mirar a ver o de dentro, a ver como quedou, porque imagínome que isto será bastante seguro. Claro, bueno, un tema de fe, pois sí, é un tema de fe, claro. Voume cerrar ben, que me deixaron mal cerrada. Pois quédanos facer unha confesión. Sí, estes de Lugo son cabezudos, Pensei que os valéns éramos cabezudos, pero os de Lugo ganan. Estou pensando, a ver que te podo preguntar. Oye, cuidado con freno que non vai freno, Bueno, gustouvos o programa de hoxe? Pois a semana que ven máis e mellor, así que non me falledes, espérovos. Hasta logo.